e Patricia Don Xesús non falaron ata que Don Xesús estaba sentado na mesa ao lado de Víctor. Dentro daquela mesa, Xesús anunciou que traía na carpeta azul unhas cartas que del Riego lle pasara, as fotocopias que del Riego lle pasara en vida e que lle pedían que publicásemos un epistolario. De maneira que, de alguna maneira, este epistolario publicase co consentimento de Fernández del Riego. Naquela carpeta había só 77 cartas. E Malos Cabrera, que está aquí sentada, que é membro da Fundación Penzol e unha persoa que sabe moitísimo sobre Fernández del Riego, sabía e sabe como a mí que era bastante difícil que dúas persoas de tanto peso na cultura ao longo de tantos anos tivesen intercambiado nada máis 77 cartas. De maneira que, seguindo as instruccións de Don Xesús, eu fui a Penzol a buscar as cartas e, efectivamente, encontramos esas 500 cartas que hoxe se presentan. Eu dicía que era importante para mí por tres razóns, e a segunda razón é por Víctor Fernández Freixanes, porque foi unha persoa que sempre confiou moitísimo en mí e que soubo transmitirme a tranquilidade e a confianza suficiente para traballar en proxectos tan grandes e tan, ás veces, eruditos ou difíciles como son os epistolarios. Eu confeso que cando Don Xesús dixo aquilo de que pedía a miña axuda para colaborar, para publicar este epistolario, primeiro sentí moita alegría, moi honrada, non? Alguén como ele pedía a miña colaboración para facer algo, pero inmediatamente despois Xesús sentí un pouquinho de medo, porque non sabía, non estaba moi segura se eu ia ser capaz de estar á altura de facer algo así. Sí, eu publicar as cartas anais e un pouco fora mesmo, non? Porque me acordo que lle dixen a Víctor, non? E eu por ser capaz de sacar todo isto adiante con Don Xesús vai se dar conta de que eu non... E Víctor dixo, sí, xa verás, ides traballar moi ben, vai ser algo importante para ti, e efectivamente así foi. Porque este epistolario que se foi escribindo durante 10 anos, o ano pasado, cando o profesor Enrique Monteagudo me chamou en nome da Real Academia Galega para publicar o epistolario, a verdade é que eu tiño completamente esquecido, pero en realidade nós rematáramos o epistolario hai, non sei, 9 anos. Entón fixome moita ilusión que a Academia puxese interese neste epistolario, porque además era un traballo que estaba máis ou menos feito. E a terceira razón pola que é importante para mí é porque foi o primeiro traballo que eu fixen da man de Don Xesús, que eu fixen baixo o seu magisterio, e é obvio iso dicilo, non? Don Xesús é un mestre excepcional, é unha persoa sempre amable, sempre disposta a abrir portas, non? A insinuar bibliografía ou a dicir busca por aquí, busca por ali, e en ese sentido este epistolario para mí foi unha escola. Eu lo he aprendido moitísimo. Son 800 notas, é verdade que algunhas non hai ninguna nota tipo quen era Castelao, quen era Coivillas ou quen era Carballo Calero, considerábamos que non era necesario, pero sí que fomos lendo o epistolario intentando que as notas a pé de página aportasen algún tipo de información o que estaban dicindo os correspondentes. Como todas as correspondencias, son documentos que non foron escritos para que nos os lésemos. Estamos entrando na intimidade dos grandes intelectuais da literatura galega. E quizáis por eso me gustan a mí tanto os epistolarios, non? Porque por un lado permítenme descubrir o intelectual, o escritor, a persoa comprometida políticamente, comprometida coa lingua, coa cultura, pero por outro lado permítenme descubrir o ser humano, a persoa, o home ou a muller que está escribindo. E neste sentido, o Rexistro do Lento, eu creo que é un documento, dicía o Víctor na súa presentación, absolutamente inigualable, porque todos os epistolarios que eu coñezo de Otero Pedrallo con alguén son diferentes. Depende de con quen se escriba. O epistolario con Ricardo Carballo Calero era dunha erudición tremenda, foi un traballo inxente na procura de bibliografía, pero este traballo, sobre todo, o traballo de dous amigos, é a correspondencia entre dous persoas que están moi próximas. Xa se falou aquí de moitas cousas, son 500 cartas, entre agosto do 34 e outubro do 75, 2 terzos aproximadamente de Don Ramón e 1 terzo de Del Riego, escribe bastante menos de Del Riego. Están todas en galego, sacando 3, que son 3 cartas moi peculiares. A primeira do ano 37, Del Riego escribe a Otero Pedrallo desde Salamanca, na fronte. Del Riego sabe, está ben informado, sabe que a Otero lle acaban de quitar o posto de traballo
e elabora unha carta que hai que ler entre liñas. Aparentemente unha carta dun amigo que lle pide libros a outro amigo, pero por detrás hai moitísima información. Hai o alento de que lle está dicindo a Otero resiste, permanece, estamos aquí, seguimos estando, seguimos existindo, a nosa idea sigue estando. A segunda carta é unha carta do ano 59, Otero ten 63 anos e é o testamento de Don Ramón. Sente que, bueno, que é maior, que se achega ao final, sabe que non ten fillos e o que fai é achegarle a un amigo íntimo, a un amigo próximo, unha carta en castelán onde fai as disposicións de que quere que pase coas súas cousas cando non estea. E de cousas absolutamente deliciosas, como que na súa casa de Trasalba gustaría que houvese unha residencia de artistas, de escritores. E a terceira carta, que é unha carta que Don Xesús comentou no seu día na prensa, é unha carta terrible, é unha carta do ano 69, onde Otero dille que se siente maior, que está cansado de vivir e que, bueno, que dende a angustia, non? Dende a preocupación de alguén que é ancián e que se siente só, está pensando en deixarse morrer, no suicidio de alguma forma, non? É unha carta que, bueno, que compre afrontar moito nela. Hai moitísimas referencias ás obras dos dous, e aquí se falan de moitísimos libros, tanto de Otero como de Riego, pero non son das grandes obras dos intelectuais, e logo hai esa parte lúdica que xa estou case acabando, vou intentar deixarvos aí o final, máis que nada para animarvos a que leades o epistolario e a que sintades a curiosidade de aproximarvos a estes dous. Falábamos de, bueno, maravillosos sensualistas. Bueno, son dous amigos, non? Son dúas persoas comprometidas, dúas persoas serias que se están arriscando, que están facendo cousas, que están implicados en política, que están sufrindo o que está pasando, non? Pero ao mesmo tempo son dúas persoas que comparten unha maneira de ver a vida luminosa e unha maneira de disfrutar das cousas, incluídas as máis pequenas. Con respecto á comida, é verdade que hai pasaxes absolutamente maravillosas. Creo que dá para facer un artigo, algo así como Don Ramón e Don Paco ante a gastronomía ou algo así. Só unha mostra. O 10 de xullo do 56 dille Otero Pedrallo del Riego a respecto dunha comida que houbera na chalera Rosalena, en casa de García Isabel, a que por alguna razón del Riego non pudera asistir, cando todo o mundo quería ir porque se comía moi ben, se bebía moi ben e tamén se fumaba, aparte das charlas. Dille Don Ramón, escribo na Flor do Mundo, na Rosalena, Xesabel. E só eu lle quero manifestar, xa que non dispoño de ningún poema xeito, o que canónicamente teño debullado este mediodía. Atentos. Sopa das de crego ubieto en largo sostilo, unhas riquianas empanadillas, gloria rococó da cociña galega chinesa urbana, e unha fabada solemne e elóxica na que as grosas abadesas das morcillas beilaban a danza prima no campo das favas máis dignas da gabanza de Jovellanos e Clarín. E non quero falar do sol poente das matelas, fondas, moles, bicas, bico e meixela, lembranza e doce acougo para nós, os vellos filiseculares inda encaiolados na derradeira elixía do romantismo. Aí vai iso. Don Ramón é, o xe Don Xesús falaba dos efóricos, entre os que me incluyo. Don Ramón é un psicólogo fóbico, detesta a psicóloga. Dille o 8 de xullo do 61. Afilado o humorista e saudosa Galiza vai morrer o parvo entre a persicola e o viño de Matute na triste manxadoira do bar. É triste. O ideal dos barrigos mozos da aldea é ser camareiros, e as mulleres xa non saben atizar o pote do caldo e morren polas ensaladas e a nososa. O 16 de novembro do 74 volve contra a persicola. Está en Santiago e comendo nun restaurante cadra con dous cregos comendo e dille así: vi nos espellos xantar a dous, refírese a dous cregos, o vello teólogo de volta, testa de neve e o novo mozo aldeán reixo das extravagantes. Sabe o que xantaron? Tortilla francesa, pescadilla e yogur. Beberon terse. E para chorar. 2 traves de tabeiros da María. Bueno, estes son estes dous e este libro permite entrar nesta intimidade.
falábase aquí das mulleres. Cando escoitaxedes que eu era autora das 800 notas, eu son autora material, eu escribí nas 800 notas, pero non fixen soa ni muitísimo menos. Hai lugares onde eu non chegaría. Primeiro porque ao mellor leo e non entendo, non hai... Estás falando de algo que, bueno, pois é un asunto de clandestinidade ou con estilo, eu que non me entero, non? Pero aí está o de Xesús para indicar, pois, que aquí se escapa isto. Mira que aquí, non? O que alumea, non? O alude adelantado ao proletariado, pois estaba ali para que busca, porque aquí pasa algo. Bueno, o 2 de xaneiro do 59, dille don Ramón a don Paco. No viaxe, fai unha semana, rin para min cavilando na polémica de vostede ca dona americana. Unha muller de dentes de roda, de ruído de engranaxes e correa sin fin. Algo ante o medio da muller que o robot. Seus bicos ansere a tuerca. Eu admiraba a vostede. Parecía o combate no Mississippi na guerra de secesión entre o Merrimack e o Monitor. Bueno, o que están falando, si hai alguén coa inocencia que tiña eu hai uns anos cando empecé a editar este epistolario, é dunha relación totalmente clandestina que Francisco Fernández del Riego mantivo coa escritora inglesa Nina Hepton. O bon desa relación é que nos quedou un maravilloso libro en galego, bueno, en galego traducido por o propio del Riego, que se titula Uvas e granito, onde Nina Hepton vai contando de forma deliciosa non solamente a súa relación cos galeguistas, sino a súa relación con del Riego non, pero sí a nosa terra, non? A súa vivencia de Galicia. Bueno, non sei, todo isto e moito máis está no epistolario. O epistolario está colgado na página web da Real Academia Galega, pódese descargar e ademais o PDF permite algo que é maravilloso con a tecnoloxía, que é facer buscas. Non sei se hai máis citas sobre a Pepsi-Cola, pero sí que compre, por exemplo, seguir a pista a unha viaxe fallida a América, a como no aeroporto de Barajas en 1958 deteñen a don Ramón Otero Pedrallo e non o deixan pasar, e non o deixan ir a Venezuela cando ten as pasaxes, cando ten todo en orde e o frean, non o deixan pasar. Ou a viaxe do 56, onde ele vai por primeira vez en avión, don Ramón en avión. Hai uns parágrafos absolutamente maravillosos de como se ve Galicia, de como se ve Portugal desde o avión. Ou a viaxe do 47, onde está contando o encontro co Castelao, ou o reencontro co irmán. Entón, bueno, nada, moitísimas gracias por vir, moitísimas gracias por estar aquí, sempre fiéis os soterianos, estou a gusto, non me cansarei de dicilo, nada máis, gracias.